Terma 2022 volve como unha feira completa que convoca destinos, empresas e profesionais do turismo de saúde de 25 países. Galicia administra dende hoxe lunes a cuarta dose da vacina contra a COVID simultaneamente ca vacina da gripe. A Deputación de Ourense concede 25.000 euros ao Museo Olimpio Liste de San Cristóbo de Cea, entre outras 12 iniciativas, algunhas da contorna. O Club Deportivo Arenteiro suma tres puntos ca victoria fonte o Oviedo Betusta estreando un campo renovado con boas sensacións. Ola a todos, moi boa noite. Como están? Comezamos hoxe falando de Termatalia, esa feira de turismo de saúde e benestar que se celebrará estes próximos xoves e benres en Expo Ourense. Hoxe foi a súa presentación e soubemos un pouco máis de cal será a programación para estes próximos días. Como tamén esa iniciativa promovida pola Deputación de Ourense de mil sesións de balneario por un euro. Contamoslle como poderán acceder a elas tamén. Tras un parón de tres anos provocado pola pandemia mundial, Termatalia recupera o seu papel como punto de encontro internacional do sector do turismo de Saúde. Os días 29 e 30 de setembro celebrarase en Expourense a XX Feira Internacional de Turismo Termal Saúde e Benestar, unha cita presencial da Comunidade Termal Internacional. Contar a participación de 140 expositores de Europa e América fundamentalmente, e ca presenza directa de 25 países, aínda que esta cifra ascende a 55 representados entre a variedade de actividades. Tamén hai que facer especial mención para Uruguai, que confirma a presencia do seu viceministro de Turismo. Termatalia xirará, como sempre fixo sobre os seus tres eixos fundamentais Negocio, formación especializada e capital relacional que supón a recepción e atención de autoridades institucionais, empresarios e profesionais de 25 países que participan de forma directa a través dos expositores ou de accións profesionais concretas, como a Work of Challenge, Esta cifra ascende a 55 países representados. Estes datos, sumados á presenza de 70 relatores e expertos internacionais, sitúan a Galicia e a Ourense como centros de negocio e formación profesional do termalismo. Termatalia 2022 contará de novo cun área de alimentación saudable. Haberá unha water bar con marcas internacionais de cinco países e a celebración en Espourense do World Coffee Challenge. Termatalia 2022 organizado pola empresa francesa Alternative Café. Pero saben que tamén é unha cita orientada ao público xeral cuxo objetivo é promocionar entre a poboación os beneficios das aguas termais. Como é habitual, tenemos un bar de aguas con marcas internacionais, dúas áreas de masaxes, actividades relacionadas co yoga e un área de alimentación saudable que incluye obradoiros de cociña e charlas sobre alimentación consciente. Unha das novidades deste ano é a celebración nas nosas instalacións do World Coffee Challenge organizado pola empresa Alternative Café, Froito disso, este ano tamén haberá eventos orientados ao café como o bar de cafés ou o obradeiro que explica a importancia da agua a hora de facer un bo café. Unha das novidades desta edición será a campaña posta en marcha pola Deputación de Ourense que repartirá 250 sesións termais a un euro no seu stand de termatalia e que atraerá a atención do público local que non perderá esta oportunidade de gozar dos cinco balnearios da provincia incluídos nesta promoción. Deste de proxecto falou nos mais o vicepresidente da Deputación. Mil sesións balnearias a un euro a través dun código de desconto que se porán a disposición do público 250 deles no están. Polo tanto, é inexcusable a visita. Creo que o gran atrativo deste stand da Diputación de Ourense que sempre colabora e coopera en Termatalia. Pero mil sesións balnearias a un euro e 250 deles non están, fan inexcusable visita para enterarse e saber de isto e darlle a oportunidade de un termalismo con todas as garantías da provincia termal por excelencia que Ourense. Por parte da Xunta de Galicia, hoxe presente o delegado territorial Gabriel Alén, que encualificou a termatalia como a mellor feira de termalismo e destacou a colaboración entre entidades público-privadas para facelo posible. É unha termatalia que podemos considerar como a mellor feira internacional de, de turismo de termalismo e en exporense como que decimos sempre a casa de todos, a casa de todos sobre sobrensa, que aquí estamos todas as administracións, as, as colaboración privada tamén importante dentro desta fundación que dá a coñecer o mellor de nós, dos nosos recursos. Alén afirmou tamén que a Xunta de Galicia está a promover unha serie de axudas para a mellora de espazos termais, para garantir unhas augas de calidade para o usuario, destacando tamén o papel importante que xoga a formación e que Termatalia e Espourense tamén fomentan. Estáse a promover unha orden de axudas para mellorar es espacios termais, un millón de euros de dotación orzamentaria, cunha lei de usos lúdicos controvertida nun primer momento, pero que creo que é imprescindible, para garantir que esa auga se, se poña a disposición dos seus usuarios nas mellores, nas mellores condicións e logo tamén cunha eh, mellora dos servicios na hora de ofertar esta, esta auga e eu penso que hai xoga un papel tamén moi importante no ámbito da formación e, e, e entre as funcións importantes comentaba Rogelio de, de Expourense, está esa mellora da formación Hoxe temos que seguir falando de saúde, pero neste caso temos que volver a COVID-19. Hoxe, luns día 26 de setembro, comezou a administrarse en Galicia a cuarta dose da vacina fronte a COVID-19, e foi precisamente nas residencias de maiores. Galicia iniciou hoxe unha nova campaña de inmunización contra a COVID-19. Farao, como en ocasións anteriores, comezando pola poboación máis vulnerable, a que residen residencias e centros sociosanitarios. Serán unhas 21.000 persoas as que se inmunizarán en total nun período que Sanidade calcula dunhas dúas semanas. Oxe, comezouse na nosa contorna na Residencia Santa María de Melón, en Albetus, en Avión, en o Fogar Residencial de Carballeda de Avia. No mes de outubro, o Sanidade iniciará unha segunda fase de administración desta cuarta dose, na que comezará no grupo de máis de 80 anos. Tanto para o colectivo de maiores de 80 como para o seguinte, o de 60 a 80 anos, empregaránse os grandes centros de vacinación. Galicia conta na actualidade con 400.000 doses de vacina para a cuarta dose contra a COVID. Como novidade, en esta ocasión inmunizarase simultáneamente contra a gripe e o reforzo da COVID, algo que comezará o LUNS nas residencias e que posteriormente se trasladará aos centros de vacunación. E pasamos agora a actualidade dos concellos da nosa contorna. A Deputación de Ourense aprobou 175.000 euros en axudas para 13 iniciativas da contorna. Algúnas delas son, por exemplo, o Museo Olimpio Liste de San Cristobo de Cea. A Xunta de Goberno da Deputación de Ourense, reunida por vía telemática baixo a presidencia de Manuel Baltar, aprobou a concesión de 175.000 euros en subvencións para financiar 13 iniciativas presentadas por concellos e entidades empresariais, sociais e culturais. No ámbito da cooperación con Concellos, Cenlle recibirá 10.000 euros para os gastos de bombeo en alta en Raza Monde. E Cortegada contará con daza 8.000 euros para a redacción de proxectos Next Generation Crecente. O Concello do Irixo vai disponer dunha xuda de 12.000 euros para o proxecto Marca o Irixo. E San Cristobo de Cea destinará 25.000 euros no Museo Etnográfico Olimpioliste. 14.000 euros irán destinados a favor do Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeiro para un servidor de hardware de datos. E a Xunta de Galicia iniciou hoxe mesmo, tamén luns, traballos de roza e limpeza das estradas autonómicas. Na provincia de Ourense actuaráse fundamentalmente en varias estradas do Ribeiro. A Xunta de Galicia iniciou hoxe novos traballos de roza e limpeza nas marxes das estradas autonómicas o seu paso polas provincias da Coruña, Lugo e Ourense. Na provincia de Ourense comezarán novas obras nas estradas ou 212 nos concellos de Beariz, Avión, Leiro, Carballeda de Avia e Beade. Estas novas actuacións de conservación nas vías de titularidade da Xunta permitirán a roza mecánica de máis de 2.600 km lineais e actuar sobre unha superficie de máis de 188.500 metros 2 de xeito manual. Ademais, retiraránse máis de 5.600 árbores situadas no dominio público das vías susceptibles de provocar incendios ou de supoñer un risco de caída na calzada. E pasamos agora a facer un repaso por esas actividades que tiveron lugar esta pasada fin de semana. Comezamos por ese festival galaico portugués organizado pola Coral Polifónica do Casino do Carballiño que tivo lugar este pasado sábado. A Coral Polifónica do Casino do Carballiño organizou este pasado sábado o Festival de Música Galaico Portugués, que chegaba a súa 39ª edición. Contaron esta ocasión ca presenza da coral Ecos do Miño de Lugo e co Orfeao de Espiño de Portugal, que ademais aproveitaron esta visita para coñecer a vila e a súa gastronomía, chegando xa dende a maña o Carballiño para facer un roteiro cultural. Foron moitos os que se animaron a desfrutar da música nun evento xa senlleiro, con entrada libre, no que non só se intercambiaba músicas, non tamén culturas. Para los que quedaron sin poder asistir a este evento esta noche, podrán ver a NOSA retransmisión. E tamén esta pasada fin de semana tivo lugar o Oktoberfest no Carballiño na pista vermella. Estaba organizado polo Club Deportivo Arenteiro como esta iniciativa que naceu xa hai uns anos como medida tamén de aparte disfrutar de outras culturas recaudar fondos para o clube. Esta fin de semana o Club Deportivo Arenteiro organizou unha nova edición do Oktoberfest. Esta iniciativa puixos en marcha anos atrás como evento festivo, ademais de para desfrutar dunha das últimas festas do verán como xeito de recaudar fondos para sufragar gastos correntes do club. Todos os asistentes puideron desfrutar dunha gran variedade de tipos de cervexa alemá e tamén productos típicos como embutidos. Foron moitos os que non quixeron perderse esta festa que en pequeno formato recupera tradicións originarias de Europa. Yo me llamo Miriam Aguana Severino y la fiesta está brutal. Cerveza para tirar para el techo. Buenísima. Recomendable. ¿Es la de pues sí, bueno no. Estuve en un October pero en Estados Unidos. A ver hay mucha más gente allá, hay mucha más gente, pero la comida está buena, la cerveza está buena también. Están ahí ahí en, en debate. O evento desenvolveuse, como sempre, nunha carpa instalada para ocasión na pista vermella, con entrada gratuita e, ademais, puidose desfrutar tamén de música en directo e hinchables para os máis pequenos. E hoxe, día 26 de setembro, é o Día Internacional para a Eliminación das Armas Nucleares. A primeira vez que a ONU tocou o tema do desarme nuclear foi na primeira resolución emitida pola Asamblea Xeral deste organismo en 1946. Dende entón, o tema é un dos puntos recorrentes en calquera reunión dos países membros. É vital conseguir a destrucción deste tipo de armas para evitar as catastróficas consecuencias humanitarias que se producirían se se volvese a utilizar un arma nuclear sobre unha poboación. Non obstante, este tratado está valeiro sen a ratificación de moitos países que teñen armas nucleares, incluidos Estados Unidos. Hoxe hai 14.500 armas nucleares en todo o mundo. Nos deportes Hoxe traemos moi boas noticias. O Arenteiro conseguía sumar tres puntos con esa victoria na casa fronte o Real Oviedo Betusta. Esta é a primeira victoria renovando ese campo con novo céspede entre as victorias que se esperan para os próximos días con moi boas sensacións para o equipo. Fin de semana de fútbol na nosa contorna. O Club Deportivo Arenteiro estreaba novo céspede e deulle moi boa sorte. Os verdes suman tres puntos o anotar unha victoria 1 0 fronte ao Real Oviedo Betusta. A pesar de que o Arenteiro presentaba superioridade, o gol non chegou ata o minuto 72, da manda Antón Escobar. O mellor inicio de tempada que deixa a Fran Justo satisfeito co traballo. Asusta, victoria traballada, victoria difícil contra un moi rival que viña ademais cunha boa inercia tanto de xogo como de, de resultados e tamén cos niveles de, de confianza altos. Penso que hai que darlle moito mérito o traballo que fixou o equipo, tamén, sobre todo, entender os momentos do partido, os ritmos, o que tocaba no primeiro tempo. Probablemente a única lástima que nos queda non irnos por adiante, non? con todas esas ocasións que, que fomos quens de, de xerar. Pero seguimos traballando, entendemos que os partidos hai que maduralos, que é moi, moi complicada esta categoría, que teñamos un bo rival diante. Tiñamos que seguir moi ben a nivel defensivo, teníamos o objetivo de deixar a porta a cero, penso que a maiores de deixar a porta a cero, prácticamente deixamos a cero o contador de ocasións do do Viedo B, B con todo o potencial ofensivo que tiña, que o demostrou a semana pasada co Burgos, eh, a excepción desa ocasión, creo que no primeiro tempo de Xexé, pois apenas, apenas nos, bueno, nos fonques de... Será a ocasión, penso que traballamos ben o partido, penso que nos pusemos por adiante, penso que o que o día de Bergantiños parecía que era un drama, nos vemos moi ben para pechar os partidos, eh, para continuar a aprendizase, e agora estamos aquí, eh, seguramente, pois, pues, o victorias, valoramos moito máis o camiño e os empates. Entón, a continuar. E ademais, esta victoria foi dedicada á familia de José Francisco Paradela, Kiko, ex-presidente do veterano Sarenteiro, que en mantivo o equipo no máis alto da súa categoría e recentemente falecido. No día donte creo que falece un, moi bo aficionado do, do Club Deportivo Alentero, gostaria de dedicar esta, esta victoria para ele, cando pasado estuvo con nos, por exemplo, en campos como el Mántico, sempre animándonos, e creo que hoxe, pois, é de justiza lembrarnos e darlle de aquí un apoio, un abrazo moi grande a, a toda a familia. Poder estar de novo na casa no Espiñedo axudou tamén un pouco no ánimo e na forza que sacaron o campo. Para justo estar na casa e ter un xogador máis, pensamento que comparten os afeccionados que ali se deron cita de novo. Eh, probablemente o xogar en Espiñedo o xogar con xogador máis. Fai 15 días, inda que en se veu moitísima afición e eh, agradecemos xa ora que volvemos estar na casa, pois pues non, non é o mismo. O xogar en Espiñedo é xogar con 12, penso que se sentiu xa dende no momento no que te retiras de tentar o, o campo esta, esta victoria tamén se lugar a dúdas é pa nosa afición pa, por un punto de partida maravilloso dende o primeiro día que nos volvemos a ver as caras tamén decían na previa que pensaba que os jogadores merecían un apoio como que nos dan sempre pero tamén un recoñecemento porque levan dous meses sen poder xogar ca súa afección diante, dous meses prácticamente inmaculados. Non? O Arnoia, por outra banda, perdeu este domingo 0 a 2 fronte ao Pontarias. O Sporting Carballiño gañaba 0 a 2 fronte ao Cartelle. O Maside anotaba tamén unha derrota nesta fin de semana 2 a 0 fronte ao Allariz. O CEA conseguía a victoria no derbi desta fin de semana 2 a 0 fronte ao Salamonde. E o Francelos empataba coa Arenteiro B 3 a 3. En canto a previsión meteorológica, para mañá martes chegará inestabilidade que nos acompañará durante toda a semana con choivas. No Carballiño teremos 11º de mínima e 24 de máxima. Na capital do Ribeiro tamén esperamos choivas para toda a semana, con temperaturas nos 12º de mínima e 27 de máxima. E isto foi todo por hoxe. Recordamos de que poden seguir informados a través da nosa página web www.adalnovas.com ou se o prefiren a través da nosa página de Facebook. Recordamos de que esta noite poden volver a disfrutar do Festival Galaico Portugués organizado pola Coral Polifónica do Casino do Carballiño. E tamén xes queremos recordar que a farmacia de Garda para esta noite será de Ignacio Estela Fontaíñas na Rúa Rosalía de Castro número 20. Nasolvemos de novo mañá martes con máis información. Pasen moi boa noite. Termatalia 2022 volve como unha feira completa que convoca destinos, empresas e profesionais do turismo, de saúde de 25 países. Galicia administra dende hoxe luns á cuarta dose da vacina contra o COVID simultaneamente ca vacina da gripe. A Deputación de Ourense concede 25.000 euros ao Museo Olimpio Liste de San Cristóbo de Cea, entre outras 12 iniciativas, algunhas da contorna. O Club Deportivo Arenteiro suma tres puntos ca victoria fonte o Oviedo Betusta estreando un campo renovado con boas sensacións.